Moi bo día a todos e a todas. Como sabedes, o pasado mes de agosto tivemos uns incendios que foron os incendios máis grandes da nosa historia e que afectaron a unha parte moi importante do noso territorio. Seguramente unha das comarcas máis afectadas foi precisamente a comarca de Valdeorras, e hoxe estamos aquí na rúa avaliando con a parte dos afectados e afectadas a situación 9 meses despois. Creo que si lembramos o que pasou naquel fatídico verán, ese pasado mes de agosto, realmente ainda se nos sigue poñendo a pel de punta. Vimos como arderon unha parte moi importante do noso territorio, houve miles de persoas que foron desaloxadas das súas casas. Vemos tamén como arderon un número moi importante de vivendas, e a pegada de todo eso lamentablemente sigue presente. Eu creo que hoxe ainda se pode ver como están unha parte moi importante do territorio arrasado. Aquí na rúa sufrindo as consecuencias de todo o que ten que ver coas chuvias, e esas cinzas que xa advertíamos que iba a ser un problema se non se actuaba, e lamentablemente o que vemos é como a situación é moi grave. Que comprobamos 9 meses despois? Comprobamos que a Xunta de Galiza segue sin estar á altura. Vemos como só se actuou en 6.000 das 120.000 hectáreas ardidas. Comprobamos como a maioría das axudas non só é que non foran pagadas, é que nin tan siquiera foron concedidas. Estamos falando de que un 67% desas axudas a día de hoxe aínda se están tramitando, e polo tanto vemos como temos a un goberno galego e a un presidente que non cumpre coa súa palabra. E temos unha pregunta moi concreta que facerlle a Rueda, e é se vai cumplir a súa palabra de que vai a executar as franxas de protección de todos os concellos de menos de 10.000 habitantes. Queremos saber se esas franxas van a estar en condicións, porque queremos lembrar que o prazo acaba o 31 de maio, e polo tanto queremos saber se esas franxas van a estar executadas antes do 31 de maio ou se simplemente estamos ante unha nova mentira do presidente da Xunta. E estamos falando de algo moi importante, porque afecta a 247 concellos e ademais é unha medida clave para garantizar a seguridade das persoas, para garantizar as vivendas, e polo tanto ante unha medida que o propio presidente da Xunta anunciou como medida estrela despois das vaga de lumes que vivimos no pasado mes de maio.